David Amor é o encargado de apadriñar a iniciativa organizada, como todos os anos, polo Banco de Alimentos, para conseguir encher os almacéns e poder atender as demandas de axuda polo menos ata a primavera. En esta gran recogida, lo que tenemos que hacer es conseguir un fondo para que en la primavera empecemos a mirar hacia arriba, hacia las estanterías y digamos, caramba, pero si ya nos queda poco, y empecemos otra vez a iniciar nuevas operaciones. A organización precisa duns 500 voluntarios para a área de Pontevedra e 2.000 para toda a provincia. 2.000 en todo, e na zona aquí de Pontevedra 500 que se animen, que me deixen ben os meus veciños, as miñas veciñas, que non me deixen quedar mal, e que haxa moitos voluntarios, e que creo que é algo que aportas moito de axudar, pero tamén unha satisfacción persoal, e mira, con moi pouquiño, pois eu creo que se pode facer moito. A gran recollida solidaria terá lugar os días 30 de novembro e 1 de decembro en 155 superficies comerciais da provincia. O Banco de Alimentos axuda a 5.000 persoas no entorno de Pontevedra e 25.000 en toda a provincia a través de entidades benéficas. Pois o ideal, sempre recordar alimentos non perecederos, leite, galletas, cacao, despois no tema de conservas, que a xente trae moitas legumbres e tal, pois aproveitar e que traian sobre todo estas precociñadas, porque se alguén non ten cartos para alimentos, pois normalmente non ten cartos para cociñar tamén, e hoxe pois hai destas un montón de latas de conservas que xa veñen feitas, pero que nos vale todo, porque, bueno, isto é xente que traballa todos os días, que a xente precisa comer todos os días, e de repente dice, non teño nada na casa, teño 3 kilos de plátanos, que os traian, que se van a utilizar, porque aquí sale comida todos os días. Estamos falando que só nesta zona de Pontevedra son 5.000 e chegan a 25.000 personas en total solo na provincia de Pontevedra, que é unha burrada e que esperemos que dentro de moi pouco non faga falta que exista Banco de Alimentos. O actor asume a responsabilidade de atraer a voluntarios e acadar unha boa cifra de doazóns. É algo moi duro que descubrir que hai moita necesidade ao noso redor, e segundo unha responsabilidade moi grande, porque claro, que alguén sexa padriño é buscando acadar mellores cotas e acadar os maiores alimentos posibles. Entonces eles pensan que coa miña imaxe isto pode axudar, e eu encantado de colaborar e esperar que sexa así, que consigamos moitos alimentos. Como reto, marcase superar a cifra do ano pasado, no que se recolleron 325.000 kilos. Sí, bueno, todo con esa broma, porque Carlota Corredera, que é a madriña anterior e moi involucrada con este proxecto, pues conseguiu 325.000 kilos, entonces eu xa na rede xa me piquei con ela e digo, Carlota, voute superar, o sea que espero que a xente me axude a superalo, que aparte un pique, pero con moi bo fin. David Amor, que participará como voluntario durante a primeira xornada da campaña, animou a botar unha man. Eu os voluntarios diríalle que algo moi bo incluso a nivel persoal de ter confianza e esperanza na especie humana, porque é verdad que están os tempos así moi revoltos, pero creo que os que son voluntarios, e bueno, os que levan moito tempo poden decir que hai moita xente boa por aí, que van a estar 4 horiñas colaborando por algo moi bonito e van descubrir que a xente é boa, e iso será moi bo. E despois a xente que non pode dedicar esas horas para ser voluntario, pois digo que teñan ansia, que se levanten do sofá, que movan o cu, que sempre estamos, que non sei que podo facer, non sei como podo axudar, pois mira, isto é unha maneira moi sinxela para xente que necesita moito e que está moi cerca de nós, o sea que as dúas opcións creo que son boísimas. Para facerse voluntario hai que encher un formulario na web www.bancodealimentosvigo.org ou chamar ao teléfono 986 865 301.